A dobre xornada da Liga A de Traíñas deixa a San Bertolameu como líder da clasificación. Os da Puebla conseguiron en Vilaxoán o segundo posto. As xornadas 7ª e 8ª da Liga Galega de Traiñeiras A tiveron un claro dominador, San Bertolameu. Os de Moaña afiánzanse no liderado e collen 5 puntos de vantaxe con Bueu. A 26ª bandeira concello de Bueu estivo marcada pola ausencia de Salgado Perillo. Os remeiros de Bartolomeu tiveron que remontar, xa que os de Bueu mandaban o comezo da regata. Meira gañou na casa do seu máximo rival a pesar dos intentos da bancada local por remontar. En terceiro lugar, entrou Meco, seguido de Mera, de Cabo da Cruz e de Puebla. A bancada de Rianxo entrou novena e a de Muros 11ª. Na xornada disputada onte en Vilaxoán tivo un resultado semellante. San Bertolameu volveu a liderar a regata e Puebla quedou na segunda posición aventaxando en 7 décimas a Bueu. Cabo da Cruz finalizou cuarta e Mecos quinta. Os de Rianxo acabaron na 7ª posición, mentres que Muros repetiu na 11ª. Na clasificación xeral, as traíñas do Barbanza ocupan posicións moi variadas. Cabo está cuarta con 64 puntos e Puebla sexta con 59. Rianxo quédase na 9ª posición con 41 e Muros con 19 e penúltima.